Olele, olele, moliba makasi. Ola, eu son Daniela, directora da nosa compañía de ópera Pouquiños. A nosa compañía chamase a Pouquiños porque cando íbamos de excursión o primeiro que nos dicían era que éramos moi poucos. Pero aínda que sexamos poucos, con logo aprendimos a que podemos facer o que nos propoñamos. Hoxe presentamos a obra que fixemos ao longo dos cursos de quinto e sexto. Foi un traballo de clase e o fixemos con moito esforzo. A verdade, foi unha experiencia increíble. A min, a sensación que me deu ao facer loba é que nos respetamos como equipo, xa que aceptamos os nosos erros e dos nosos compañeiros. Comezamos a facer loba con dinámicas e con retos. E os tiñamos que superar, senón, pois había que repetilos hasta conseguilos. Loba significa ópera de vehículo de aprendizaxe. Nos facendo esta ópera aprendimos moito sobre todo a traballar en equipo. O tema da nosa compañía é o machismo e a nosa tese é a segregación de xénero como forma de machismo que está entre nós e nos fai dano. Eleximos esta tese porque nós pensamos que os nenos e as nenas van a xogar ao fútbol, van a bailar ou facer outras cousas e ao final fan os nosos gustos ou outras cousas que non imaginamos que van a facer. Agora, sen máis preámbulos, a nosa compañía de ópera, a Pouquiños, presenta Cores Diferentes. Un aplauso. Y fue buscar a los amigos, esta vez
de carne en cal. Non, xa teño moito. E se me cargo máis en casa, como no fallón. Iso mo din os meus pais cando chego cos zapatos cheos de lama. Viches algún que te gustara? Sí, pero non me decido, porque os que me gustan son un pouco caros. Podes me dar ideas? Pero ese gusta. Quen é ese? Coñecédolo. Non sei por que se mete na nosa conversa. Non pasa nada, tranquilo. Non lle fagades caso. Eu non converso, che... Ti non nos coñeces, non te metas. Deixa que fale. Ao mellor, ten unha boa idea. A ver ti, que estás listo, conoces tamén a nosa amiga. Que videoxogo lle vai gustar? Coñezo varios xogos onde hai que ir superando probas. Unha boa idea, pero non creo que lle guste. Bueno, non é que me encante, pero non sei. Xa o sabía eu, non a coñoco, xa o vi. Pero creo que o mellor é que collas o cebalo. Xa está outro branco. Que exame. Non me gusta nada Barbie. Prefiro videoxogos de deportes, como NBA ou NBA 2K24 ou FIFA 24. Estes son xogos de nena, non son para ti. E por que non podo xogar con eles? Son xogos de nenas. As nenas gustan vos outros tipos de xogos. Xa estás te mandando. A mí, por exemplo, gustame isto que propuxo él. Non hai xogos nin de nenos nin de nenas. Cada un pode xogar ao que queira. Que ti o digas. Non vos permitedes por esa parvada. Métete no té! Ti non me fales así, tampouco te mandas en mí. Non estamos diferenciamos iguais, os nenos e as nenas, e ti non es máis. Para de deixar, iso non é mal. Se seguides pelexando, acabaremos votando. Non é forma de ser amigos, visto na parvada. Pelexando, non conseguimos nada. Hai que eu non quero xa nada. Eu tamén marcho. Comer con vos. Nos marchamos. Outra vez ti por aquí. Sempre coincidimos. Que faz? Nada, estou aquí, aburrido. Podemos nos sentar contigo? Se queredes estar por mí non hai problema. Perdón polo que pasou outro día. Berramosche e non tiñas culpa. Non pasa nada, eu tampouco debería terme metido na vosa conversa, pero intentaba que non nos pelexáramos. Ana e Esteban ainda sen un pouco enfadados, porque ninguén todo torcer. Claro, é que ninguén quere que lle torzan o brazo. A ver, deixándome o vosso. Hoxe yo sou ao centro comercial, porque meus amigos non me queren falar. Sempre me ignoran todo. Non lles importo, non queren escutar. Dime que son matou, nunca me fa caso. Que facedes aquí sin mí? Acaso estades enfadados polo que pasou outro día? Que pasa? Acaso temos que depender do que ti queres que fagamos? Porque non podemos vir sen terte avisado. Non teño por que darte explicar. Bueno, o pasado está. Ven connosco, que tienes pensado en participar nunha festa de disfraces que se vai ver aquí, no centro comercial. Eu teño pensado disfrazarme caballero medieval. Eu podo ir? Claro que sí, cantos meus mellor. Ademais, poderíamos formar unha
comparsa. Nós imos de raíñas. Ve a Ana dando cabaleiros. Eu non penso ir, eso é ridículo, porque cada disfrace ten unha xena, e a mí non me mola cambiar de xena. Xa estás ti con cousas de nenos e nenas. Se non queres, non vayas. Ou se non, propón diario, que sempre te estás viaxando. E só mides facer o que ti dis. Iso é así porque eu teño as mellores ideas. As túas ideas están detrás de néboa e non se ven. Iso non é verdade, só que todo o que digo vos parece mal. E como non nos vai parecer mal se ti só pensas que todo está dividido por xénero. Ás veces ti só invitas aos nenos a facer algunhas cousas porque pensas que nós non somos capaces de facer o mesmo que vos. E que importa que se invite nenos? Home, que a nós tamén nos gusta facer o mesmo que vos. E tamén poderíamos participar. Bueno, eu o que digo é que non vou ir a festa de disfraces. Non penso facer o ridículo vestíndome de rosa. Pois non te vistas de rosa. Que vayas a raíña non significa que vayas rosa. Eu vou de cabaleiro e vou verde. Por que non te queres vestir de rosa? Porque o rosa é unha cor de nena. No, non hai cores de nenos ni de nenas. Ti só pensas iso porque eres un machista. Non pelexedes, cada un pensa diferente e se pode vestir da cor que quere. Aí ten razón, Dani, cada persoa é diferente. E pode vestirse da cor que queira, e ademais pode facer de todo. Xa estades co mesmo. Eu, segundo vos, son un machista. Era a miña opinión e non ides facer que a Fanny. Deixado xa, levamos toda a tarde aquí discutindo en vez de estar pasando ben. Xa son as 8 e deberíamos marchar. Vai a perder tempo discutindo todo o rato. Eu vou marchar, non quero falar máis con ela. Bueno, pois que che vai a ver. Marchamos, entón. Imos, está se me ocorrendo algo que poderamos facer. Que? Falamos despois por WhatsApp. E por que non querías
queres dicir? Porque me daba vergonza. Bueno, xa me convencí. Por mí estás perdoado. Por mí tamén, pero tens que intentar cambiar de verdade, porque senón vas perder a nosa confianza. Cabaleiro, está vostede perdoado. Cabaleiro? Como que cabaleiro? Eu son un araño. Recordate das tres cousas da que falamos antes. E que falaste de sobre? A mí ninguén me dixo nada. Tranquilo, non te enfades. Eu trouxe algo para ti. Xa verás, ímonos preparar para ir de festa. Eu xa gañei o vestido. E de que vas? Eu vou de Billy Elliot, sabes? É un personaxe da película que quería ser bailarín profesional, pero non deixaban porque era cousa de nena. Vai a parlar. Veña, e menos prepara. Todos somos diferentes, según no convences. Todos somos diferentes, según no convences. Cada un ten a súa razón, e as súas opinións. Non te sintas mal por pensar diferente. Non te fais por iso ten sentido. Todos somos diferentes, según no convences. Todos somos diferentes, según no convences. Cada un ten como como quiere. Cada un ten os seus gustos e tamén os seus desgustos. Opinamos sempre de maneira diferente. Todos somos diferentes, según no convences. Todos somos diferentes, según no convences. Cada un sente o que sente, reacciona diferente. Non te fales con ninguén que non sinta como a ti. Cada un ten como el sinte de outra maneira. Todos somos iguais, según no convences. Todos somos iguais, según no convences. Ti non sientes como asino, todos sentimos igual. Todos sentimos tristura, medo, frustración, amor ou ledicia. Só depende da situación. Todos somos iguais, según no convences. Todos somos iguais, según no convences. Todos podemos facer todo o que nos propoñamos. Xogar, cantar, bailar, resolver, investigar. Se ves que non és capaz, só es de poñerle a paz. Todos somos iguais, todos somos diferentes. Todos somos diferentes, según no convences. Espero que os haya gustado a obra. Agora vou vos presentar os membros da nosa compañía de ópera a Buquiños. Comenzamos con por escenografía, Yasiri Gael, un aplauso. Vou vos presentar aos documentalistas e relacións públicas, Elvira e Diego. Un aplauso. Agora aos músicos, Juan, Manuel e Xavi. Un aplauso.
caracterización Miriam, Jefferson, Uriel, Atenea e Cristian. Un aplauso. Escritura, vestiario e caracterización Cristina e Oliver. E luz e son Nehuen e Víctor. Non os bailades, porque, para empezar, moitas grazas por venir, aos que viñaxedes, aos familiares, ao alumnado, aos profesores do noso centro, ao alumnado e profesores do Lestonac, e grazas tamén ao personal do Pazo por todo o que, por todo. Espero agora imos vos presentar un vídeo que fixeron os documentalistas. Espero que vos guste os documentalistas.
Elvira. E Diego. Traballamos de documentalistas e relacións públicas. Eu dediqueime máis a relacións públicas e o meu compañeiro Diego a documentalista. Como documentalista estivemos sacando fotos e montando este vídeo que estades a ver. E como relacións públicas elaboramos o cartel dos folletos da ópera. Tamén fixemos unhas entrevistas aos nosos traballadores. Aquí as tedes. Ola, somos Laura e Daniela, a rexidora e a directora da nosa compañía Pouquiños. Colaborastes ben xuntas? Sí, facemos un gran equipo e Daniela é moi boa compañeira. Foi moi difícil a colaboración con actores e músicos xuntos? A verdade é que non moito, só que hai algún inconveniente po medio, pero a verdade está moi ben. Pa min, facemos un gran equipo. Chao. Ola, nós somos os actores e actrices da nosa compañía de ópera A Pouquiños. Uriel, Cristian, Miriam, Atenea e Jefferson. Cal foi a parte do libreto que máis traballo vos costou aprender? A parte do libreto que máis nos custou aprender foi as cancións polos ritmos e cousas así. Que aprendíchedes ao longo de todo o proceso? Aprendimos a traballar en equipo e a tener respeto sobre os demais compañeiros. Foi difícil colaborar con músicos? Bueno, ás veces había uns problemas por aí, pero sí. Que foi o que máis vos gustou de todo o proceso? O que máis nos gustou do proceso foi facer as cousas, porque sin cousas non hai a compañía, e ser a compañía do ópera. Chao! Chao. Ola, somos os músicos da compañía de ópera A Pouquiños. Eu chamome Manu e toco o tambor, o platillo, a pandeireta, o metalófono e as congas. Ola, eu chamome Juan, tamén son músico e toco a flauta e o xilófono baixo. Ola, eu chamome Xavi e toco o piano. Cal foi a peza máis complexa de compoñer? A máis complexa de compoñer foi a última. Musicalmente é moi difícil e custounos bastante compoñela. Ao longo de todo o proceso estivemos a facer retos e dinámicas. Cal foi o que menos vos gustou e por qué? Para nós o que menos nos gustou foi o alfombra, porque durounos tanto tempo facelo que nos liamos moito e tivemos que facela moito tempo, practicala, hasta que nos saeu un día. E a que máis vos gustou? A que máis nos gustou foi a ponte, porque foi o máis fácil para nós e non houve moita complicación. Adiós. Ola, eu son Gael e esta é a miña compañeira Yasiri. Somos escenógrafos e somos da compañía Pouquiños. Que materiais utilizáchedes para o decorado? Utilizamos cartón, pintura e materiais reciclables. Foi moi difícil pensar onde tiña que ir todo e como poñelo? Bueno, pois primeiro fixemos un boceto e despois fixemos toda a escenografía. Chao. Ola, son Cristina e este é o meu compañeiro Oliver e somos de caracterización e escritores. Tardáchedes moito en escribir o libreto? Sí, xa que
Ao principio tiñamos unha idea e despois tivemos que cambiar porque non funcionaba. Costouvos moito facer os peiteados? Non, porque eran sinxelos, entón non nos costou moito. E escoller a roupa? Non, tampouco, o fixemos bastante rápido e foi bastante sinxelo. Chao. Ola, eu son Víctor, el é o meu compañeiro. Nebuen, somos os de Lucesón. Foi difícil aprender os códigos de iluminación? Non foi tan difícil aprender os códigos de iluminación. O persoal do Pazo da Cultura mandouvos un correo electrónico? Axudouvos moito? Sí, nos axudou. Nos sirviu bastante porque non nos entendíamos os códigos moi ben a veces. Olele, olele, moliba makasi. Olele, olele, moliba makasi. Olele, olele, moliba makasi. Mboka na ye, mboka na ye, mboka mboka kasai. Mboka na ye, mboka na ye, mboka mboka kasai. Olele, olele, moliba makasi.